O vivir fora, migrar, por exemplo, cando migras, eu penso que a xente xa ten que deixar de ser xenófoba, porque a migración é un proceso super complicado, aínda que vayas con traballo. Entón, expandes as perspectivas, entendes que non existe a palabra normal, simplemente o que é frecuente no teu entorno, pero non existe o normal, ou o bo ou o malo, que é diverso, é diferente, o mundo diverso é diferente en todos os aspectos, en todos os ámbitos, en todas as áreas, en todos os eidos, e sair da casa, ver mundo, entender, escoitar outras persoas, ver outras realidades, penso que fíxome mellor investigadora porque non asumo, non teño sesgos ou intento non ter sesgos nas análises, non tes as análises probablemente sexan máis complexas, máis ricas, porque ves as cousas de moitas maneiras que se cadra, se non tivera vivido fora, non sería capaz de enfocar desde esas perspectivas, non? E supoño que como persoa, pois tamén faiche máis tolerante, máis, sí, mellor persoa.